A programación cultural da Illa de Arousa contará co concerto de Budiño o vindeiro xoves 18. Para o goberno local, esta función reafirma a súa aposta por unha xenda cultural de calidade. Pois por unha aposta que temos desde o grupo de goberno de crear e ter unha programación cultural de alta calidade para ofrecer a todos os veciños e veciñas da Illa de Arousa, coa sorte que temos de contar de amigos como a Budiño que veñen ao noso auditorio, non? O Concello e a Deputación colaboran para celebrar este concerto que se engloba dentro do programa musical. Segundo a Administración Provincial, o obxectivo deste proxecto é levar a música en galego a todos os concellos. O musical precisamente naceu para democratizar a música en galego en todos os concellos da provincia e eu creo que a raíz desa democratización, pois artistas como Budiño e concellos como a Illa de Arousa pois poden estreitar aínda máis lazos. A función servirá para que o artista presente o seu novo disco Fulgor. Segundo o autor, este traballo naceu ligado a Arousa. E creo que Fulgor chega no mellor momento cando había que dar un paso máis e Budiño non se veía facendo outros 20 anos de música instrumental e creo que Arousa ten un papel importante e sí que nace na Arousa esa sensación da voz e de cantar e de expresar, non? E así que era importante facer a presentación principal do disco, facelo aquí nun auditorio que coñezo moi ben, ademais moitas veces convidaronme a facer pequenas cousas sempre. O concerto comezará ás 9 da tarde e a entrada será gratuita, pero requírese invitación previa.